labran a terra, non usan pensos e recuperan o pastoreo. Como funciona unha granxa rexenerativa? Cales son os seus beneficios? Volver ao de antes. Hoxe, no termómetro. 12:42 minutos da mañá, claro, porque cando falamos dunha granxa rexenerativa, ao final o que nos referimos, o que fan aí concretamente nas Pontes na Coruña é, bueno, pois criar os animais como se fixo toda a vida. É dicir, pastando aí como están vendo o aire libre, sen usar ningún aditivo artificial. Claro, a gran pregunta, Alba, é iso, como fan sobre todo que sexa rendible, non? Pois ímoslle a preguntar a eles, xa estades a ver as vacas pois que están aí pacendo en extensivo. Jorge, que tal? Bo día. Bo día. Isto que están a comer é do único que se alimentan, non? Básicamente sí, ahora sobre todo ahora na primavera, brao e hasta o outono. No inverno sí que teñen un pouco de complementación no establo, porque, bueno, o rendimento dos pastos baixa e está máis parado, pero o resto do ano están en base a pasto. Que beneficios ten tanto para elas como despois no produto, no lácteo, este tipo de alimentación? Bueno, para elas é unha calidade de vida salir a pastorear e ter este contacto ca naturaleza, é moi importante, reciben a sol directa ou a luz do sol directo, sacan o máximo partido a un pasto natural que lle aporta minerales, que lle aporta vitaminas, bueno, e iso ten un valor no leite que é distinto a outros tipos de leite que se producen. É dicir, tú cando estás en pleno pastoreo hai un cambio total no sabor e no color e na textura do leite que producimos. Uns animais que ademais son tamén os encargados de rexenerar a terra. Vos, bueno, como se soe dicir, onde caga a vaca, aí xa está abonado, non usades nada máis. Exactamente, nós utilizamos os animales para poder regenerar os solos a través desas cagadas, estamos alimentando o solo, podemos comprobar que nas bostas que están deixando están cheas ahora mismo de escarabellos pequeniños e outros bichos que están xa procesando ese esterco e incorporándoio ao terreno. Que beneficios ou que diferencias ten este modelo de gandeiría ca máis tradicional? Bueno, ca máis tradicional e antigua non ten nada diferente. O que pasa é que pasamos de un modelo tradicional caseiro familiar xa a un modelo pois máis empresarial, por decirlo así, con producións máis altas, con un ritmo máis rápido, máis continuado e máis exigente. Isto é o que se facía toda a vida, sacar as vacas ao prado, aproveitar os pastos de primavera e brao e aqueles excedentes que non se daban pastados eran os que se recollían para poder complementar no inverno. Básicamente, ahora mismo lle podemos dar explicación ao que se facía antes. Antes era mismo isto que se facía, pero non había unha explicación, digamos, científica de que era o que pasaba no entorno. E agora, a través desto da ganadería e a agricultura regenerativa, sí podemos darlle unha explicación. É que nin sequera traballedes a terra, prácticamente. Elas son as encargadas de facer, se me permite esa expresión, todo o voso traballo. Exactamente, eso é imitar a naturaleza. Básicamente, este sistema o que imita son as grandes manadas de herbívoros que había antiguamente no planeta e que se iban comendo todo ese vegetal que había e se iba trasladando, abonando e ibase movendo. Todo ese pisoteo que non aproveitaban do alimento incorporaban ao solo e estaban alimentando o solo ao mesmo tempo. Era un ciclo cerrado. Hai que deixar a natureza que faga o seu traballo. Moitas gracias, Jorge. Pois, compañeiros, xa vedes este modelo de gandeiría pois tan ecolóxico e a verdade, compañeiros, que eu vendo isto, a verdade é que as vacas están super relaxadas. Dame ata envexa aquí coa luz do sol. 12:46 minutos, grazas, Alba, as vacas relaxadas. E logo moi interesante escoitar, Patricia, a visión, non, que teñen estes rapaces, digo rapaces porque semellan bastante novos, porque claro, eles fan isto tamén con vista ao futuro, non? É dicir, para coidar o propio solo, a propia terra, non? Segundo a súa teoría. E que teñen unha visión pois moi ecolóxica, moi en liña ca natureza, pero tamén teñen unha visión empresarial, porque isto ten moito nicho de mercado e cada vez vai
vai a ter máis, porque nun momento no que estamos de total industrialización, de que se usan moitísimos tóxicos e todo tipo de elementos que non deberían estar no que a cadea alimentaria, este tipo de explotacións que o que permiten é ese pleno contacto coa natureza, que cuidan tanto o chan, que os animais pois sabemos como están, imaginemos a calidade dos produtos, non? Que van a sair de aí agora e nun futuro próximo van a ter moitísimo nicho de mercado, así que a súa visión non é solamente ecolóxica, que sí que o é, e un aplauso por eles, senón tamén de mercado e empresarial. Claro, o que pasa é que chama a atención, ¿no? Porque nuns tempos, Pepo, onde se aboga porque todo rápido, que medren rápido os animais, que enseguida den leite, que enseguida medre o pasto, non? Pois, bueno, está este xeito de vida aí tranquilo e tal, é chamativo, non? Sí, debería de ser a tendencia natural, é o defeito despois do tai chi, estou tamén con unha calma que non teño presa nin por falar, pero eu creo que cando falamos de empresas, normalmente hai unha serie de presións, como pode ser a liberdade financeira, como poder amortizar as inversións o antes posible, entón sempre hai unha presa por producir e por rendir, pero eu creo que isto é o que se fixo de toda a vida, falamos de miles de anos do ancestral, e entón ademais Galicia, que ten esa cantidade de terreo que non se aproveita para nada, que non é edificable, que non se pode especular moito con el, por favor, aproveitemos, xa que a gandeiría é unha das nosas fontes de riqueza máis importantes, pois imos facer este sistema, porque ademais é permanente, porque se vai regenerando a si mesmo, eu creo que... É sempre moi interesante que xente nova acaban de este tipo de iniciativas que entendo que coñecen ben os terreos, claro, que les di nun momento, pois se les situaba, pois despois do crack do 29, principios do século 20, que se precisaban cousas xa, tendeuse a ese xeito industrial de criar no campo coas consecuencias que eles din que ten para o solo, e por eso din que agora o futuro só pasa por criar así os animais en ecolóxico, se queremos ter futuro no rural. Claro, sí é certo que o problema é que este tipo de gandería, desde logo, mellor o produto, mellor o resultado final, e mellor, evidentemente, o leite e esa carne vai ter moita máis calidade que a outra. O problema é que, claro, é todo, como decimos, o proceso é máis lento, e cando chega ao mercado tamén tarda máis en chegar e non en tanta cantidade como nese tipo de producción industrial, non? Entón, realmente, para a demanda que ten o mercado a día de hoxe, non sei se ese tipo de gandeiría se estendese a todo Galicia, se realmente podería abastecer o mercado e terían un pouco que convivir os dous modelos, non? Para poder abastecer o mercado e abastecelo cos prezos que temos hoxe, porque isto ao final si é certo que é de moi boa calidade, pero acaba subindo o prezo porque hai menos cantidade no mercado. Claro, sobre todo porque ese tempo que precisan, pois, Elba, que é inevitable, non? Claro, é ir ao slow, non? Que está tamén tan de moda. É unha innovación baseada en voltar ás orixes. É un pouco esta tendencia que estamos vendo. Nun mundo que está tan avanzado, non? Que todo vai moi a presa, pois a parella de antes, non? A da granxa das alpacas, non? Tamén volvía de traballar en Londres a traballar nun sitio pois máis slow, máis tranquiliño, un tipo de vida diferente. Na agricultura tamén, a regenerativa é, en realidade, volver o de antes. É innovación. Sí, sen dúbida interesantísima esta iniciativa que acabamos de coñecer, 1:-10.